Moi bons días a todos e todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa na que paso a informar dos asuntos máis importantes que tratamos na Xunta de Goberno que vimos de celebrar esta mañá. Hoxe aprobamos novos investimentos da Deputación por un importe de 2,25 millóns de euros para continuar mellorando a rede de estradas provinciais e os servizos, infraestructuras e dotacións de 8 concellos da provincia. Como ben sabedes, un dos nosos obxectivos prioritarios como Goberno provincial é a mellora da mobilidade do conxunto da provincia. Por iso, na sesión desta mañá, aprobamos licitar por un importe de algo máis de 1,8 millóns de euros as obras de acondicionamento de 7 estradas provinciais ao seu paso polas comarcas da Terra Chá, Lugo, a Mariña e a Montaña. Trátase de proxectos que se inclúen no primeiro paquete de actuacións nas estradas provinciais que anunciou esta mesma semana o propio presidente. Con estas obras que vimos de aprobar hoxe, cumprimos co compromiso de comezar xa o proceso de contratación destas actuacións para executalas o próximo ano, tal e como avanzou o mandatario provincial José Tomé Roca. Na comarca da Terra Chá aprobamos os proxectos de mellora de 4 estradas. A Lupe 2301, que une Guitiriz con Vilares. A institución provincial destina casi 247.000 euros para condicionar o tramo que vai dende o punto kilométrico 6,7 ata o 9,2. E, ademais, con preto de 206.000 euros, arranxaránse outras dúas vías. Por unha banda, en Xermade, acondicionaremos un treito da Lupe 2206, a vía que une Roupar ata Vilapedre por Lousada. En concreto, o tramo que vai dende o punto kilométrico 1,8 ata o 5,5. E, por outra banda, en Vilalba renovaremos a Lupe 6509, a estrada limítrofe que vai de Carrizo ata Lousada. Reporánse as marcas viais dende o principio da vía ata o punto kilométrico número 9. E, por último, nesta comarca destinamos máis de 442.140 euros para condicionar 2 tramos do cinto comarcal. A Lupe 1611, ao seu paso polo concello de Begonte. Melloraremos o treito que vai do punto kilométrico 71,7 ao 73,1 e do 78,6 ata 81,8. As obras que se van a realizar nestes proxectos consisten na reapertura de cunetas, repavimentación do firme e a reposición da sinalización. Na comarca de Lugo aprobamos outros 2 proxectos. Un deles para dar continuidade ás melloras do circo comarcal, neste caso, o seu paso polo concello do Corgo. A esta actuación achegamos case 605.000 euros para arranxar o treito que vai do punto kilométrico 0,1 ata o 5,6 e do 6,6 ao 7,5. E tamén na comarca lucense melloraremos en Castroverde, na Lupe 1211, que vai desde o Coto ata a Rubial por Porcín. Para esta actuación destinamos preto de 83.000 euros para condicionar o tramo que vai dende o inicio da estrada ata o punto 3,8. Na comarca da Mariña melloraremos en Trabada Lupe 6101, a estrada que une Trabadela ata Ría por Sante con case 150.000 euros. O tramo que se vai a condicionar vai do punto 1,3 ata o 3,5 e os traballos consistirán na pavimentación e no repintado da sinalización e o balizamento. E xa por último, na comarca da Montaña, acondicionamos nas Nogais, a Lupe 3701, a vía que vai dende este municipio ata a Lupe 4504, por Pintinidoira. Concretamente, vais a arranxar un treito de 20 kilómetros dende o inicio da estrada con case 119.000 euros. Neste caso, realizarase a reapertura de cunetas e a reparación dos afundimentos. O prazo de execución de todos estes traballos é de 2 meses desde que se inicien as obras. A vista deste investimento e do anuncio que fixo o presidente, creo que convén lembrarlle ao Partido Popular, sobre todo o que está presente nesta oposición, que nós falamos con feitos, falamos nas xuntas de gobernos e falamos no boletín oficial da provincia. E os demais, pois, desgraciadamente, nin están, nin se lles espera. Falo concretamente, por se alguén non me entende, da Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular. Fronte ao abandono que nos está sometendo a Administración Autonómica, creo que hai un presidente, unha institución como é a Deputación de Lugo, que pon riba da mesa execucións materiais de infraestructuras e en mobilidade
que outros nos negan. E isto permítenos evolucionar como provincia fronte àqueles que lle negan os veciños e veciñas de Lugo pois ese desenvolvemento. Así que, cambiando tamén de asunto, na Xunta de Goberno de hoxe aprobamos 3 convenios para colaborar con concellos desta provincia, concretamente con Castroverde, con Xermade e Pol, para financiar diferentes actuacións. Con Castroverde, a Deputación achegará 220.000 euros para condicionamento de accesos a camiños, mellorar a recollida de auga, remodelar instalacións deportivas ou a creación dunha senda rural. En Xermade acordamos financiar con case 100.000 euros a mellora da contorna da playa fluvial de Cabreiros e un camiño municipal desta mesma parroquia. E xa por último, en Pol, aprobamos investir máis de 100.000 euros para adquirir un edificio que servirá para acondicionar un espazo multiusos e para acometer a rehabilitación dun antigo supermercado. Para estas actuacións, o Concello aprobará outros 12.000 euros para así chegar ao conxunto que supera os 120.000. Ademais, tamén licitamos por un total de case 300.000 euros o servizo de control de calidade das obras da Deputación de Lugo, porque, evidentemente, é necesario facer un exhaustivo control das distintas actuacións que se van facendo por parte desta Deputación no ámbito das infraestructuras para que despois non haxa problemas. En este caso, o contrato se divide en 3 lotes. Un dotado con 200.000 euros para as obras e servizos de conservación, dirixidos ao Servizo de Vías e Obras, outro das prestacións executadas directamente polo Parque Móvil e un terceiro para obras e actuacións do resto de servicios desta institución. Por outra banda, tamén licitamos a contratación dun servizo de prevención para as especialidades de seguridade no traballo e vixiancia na saúde. O orzamento de licitación é de máis de 105.000 euros e a duración do contrato será de 2 anos. E xa por último, comentarvos que hoxe tamén demos luz verde á licitación do contrato de renovación das licenzas de software antivirus para os equipos dos postos de traballo da Deputación. O orzamento de licitación é de máis de 23.000 euros e o contrato será de 2 anos prorrogables por un máis. Pola miña parte, nada máis e quedo a vosa disposición. Moitas gracias.